O titular de Industria mantivo onte pola noite un encontro con representantes do tecido empresarial, non só de Boiro, senón tamén de todo Barbanza, nunha xornada organizada pola patronal local, que tiña como a principal finalidade informar das convocatorias de axudas impulsadas pola Xunta de cara a mellorar a competitividade do tecido productivo e a creación de emprego. Para trasladar a nosa colaboración, para trasladar todas as iniciativas que estamos desenvolvendo en favor dos emprendedores, dos autónomos, dos empresarios e, polo tanto, do tecido productivo desta comarca para responder aos retos do presente e, sobre todo, do futuro, a digitalización, a innovación. En definitiva, eses retos que precisan de colaboración institucional a través da Xunta, tamén en colaboración co Concello, e sobre todo para dar unha resposta ás necesidades que teñen os empresarios, moi centradas na innovación, moi centradas na formación, pero sobre todo moi centradas nas empresas máis pequenas, os pequenos e medios empresarios, os autónomos que son nestes momentos os que necesitan o noso apoio precisamente para crear emprego e sobre todo ese emprego de calidade que está permitindo que Galicia, esta comarca, estén dando esa resposta que precisamos para crear emprego. Durante o acto, Conde destacou o dinamismo económico do municipio, que conta na actualidade con máis de 2.000 empresas. Tamén puxo de relevo o feito de que Boiro dispoña do distintivo de Concello Emprendedor, o que lle permite poder ofrecer incentivos ás empresas que queren asentarse nos seus municipios e que teñen prioridade no acceso a diferentes convocatorias de axudas da Xunta.